Bueno, bons días, eu son Beatriz, sou profesora da familia de Industrias Alimentarias no Círculo Rosso de Viveira. Este ano son tamén a coordinadora do equipo de dinamización da biblioteca e tamén unha coordinadora do proxecto que vou a presentar. O proxecto Colleitadores baseábase no estudo das plantas silvestres comestibles e da súa aplicación á elaboración de produtos alimentarios. Este proxecto traballamos en distintos módulos dos ciclos da especialidade de Industrias Alimentarias e adaptamos as actividades do proxecto aos distintos niveis do alumnado, FP básica, ciclo medio e ciclo superior. Ademais, foi un proxecto de colaboración entre 4 equipos. Participaban o Departamento de Industrias Alimentarias, o equipo de dinamización da biblioteca, o equipo de dinamización da lingua galega e o de TIC. E cada un deses equipos tiña dentro do proxecto o seu propio obxectivo, tiñan obxectivos distintos. Por exemplo, da biblioteca era dar a coñecer a biblioteca como espacio para a investigación e tamén os seus fondos. Pero todos xuntos tiñamos un claro obxectivo común, que era conseguir a máxima difusión deste proxecto para darlle visibilidade ao traballo por proxectos na FP, que aínda que é un xeito habitual de traballar nas nosas aulas, como queda relegado eso ao ámbito da aula, pois a veces parece que non lle damos o valor que debería ter. E, polo tanto, nós o que queríamos era que se vise ben o noso traballo. Deste xeito, empezamos en outubro elixindo o tema que íbamos a traballar, planificando as tarefas e repartindo as actividades. O tema elixímolo porque o ano anterior o Departamento de Industrias Alimentarias fixo un proxecto baseado nas algas na alimentación, no que estudiamos as algas na alimentación, e os nosos alumnos prepararon unhas ponencias que logo presentaron nunhas xornadas que organizamos e tuvo moi boa aceptación. Entonces queríamos darlle certa continuidade. Por outra banda, pensamos no tema das plantas silvestres comestibles para seguir coa liña dos recursos silvestres non aproveitados, parecíanos que era boa idea. E, por outro lado, estaba o equipo de dinamización da lingua galega, do que eu era coordinadora, que quería presentarse o plan proxecta de dinamización lingüística, e pensamos que este proxecto se podía adaptar ben a esa convocatoria. Deste xeito, surdiu tamén a idea de presentalo ao concurso de traballos por proxectos coa participación da biblioteca. Finalmente, participaron no proxecto 9 profesores entre responsables dos grupos de alumnos e responsables dos distintos equipos participantes, e o que si fixemos moito hincapé en que cada tarefa tivese un responsable, polo menos un, para que as cousas se fagan, pois ten que haber sempre unha persoa responsable. E tamén repartimos as actividades entre os distintos grupos de alumnado, de xeito que algunhas actividades eran comuns para todos os grupos e outras as asignamos a grupos concretos. Ademais, neste proxecto tivemos unha colaboración moi especial, colaboramos co CEIP de Artes, do cal participaron 8 alumnos de infantil e 20 de quinto e sexto de primaria. Eles fixeron algúns traballos, como fixeron para nós un mural, no caso dos de infantil, e traballos nos que empregaron imaxes de plantas e plantas desecadas, no caso dos de primaria. Pero, ademais, participaron con nós en 2 actividades puntuais do proxecto, que veremos logo, son a busca do tesouro e unha elaboración de produtos. Nos pareceu que foi moi positiva esta colaboración porque aos nosos alumnos se lles pegou un pouco a ilusión dos pequenos por facer cousas que os nosos xa levan perdida. Como era moi importante para nós a difusión do proxecto, adicamos o resto do primeiro trimestre a crear espazos de difusión. En primeiro lugar, creamos espacios para a comunicación interna do equipo, así evitábamos ter que facer tantas reunións.
creamos un grupo de WhatsApp e tamén unha comunidade de Google+. Nesa comunidade de Google+, utilizámola para coordinar os traballos dos alumnos e tamén para compartir entre nós información que atopábamos na rede, documentos interesantes, etc. E no caso da biblioteca tivo un papel moi activo nesta comunidade, porque aparte de compartir noticias que atopaban, compartían tamén propostas de libros que tiñamos xa nos nosos fondos ou propostas de posibles libros para mercar para o proxecto. Como por exemplo, e tamén localizaron algúns libros que estaban descatalogados, como este, que localizamos na Biblioteca de Lugo e que un membro do equipo de Lugo que o colleu na biblioteca para poder utilizalo para o proxecto. Como creamos un usuario de Google específico para o proxecto, eso nos daba acceso ao correo electrónico, ao Drive para aloxar todos os documentos do proxecto, a YouTube para subir os vídeos relacionados co proxecto e tamén a Blogger que utilizamos para crear o noso blog. Para a difusión externa, de cara ao exterior do proxecto, creamos unha páxina de Facebook que nos daba rapidez na difusión das actividades do proxecto e tamén a utilizamos para compartir cos alumnos enlaces e información que íbamos atopando e que podía ser útil para eles para realizar os seus traballos. No blog, creamos un blog e o blog utilizámolo para unha difusión máis formal. No blog publicábamos artigos máis completos sobre as actividades do proxecto e tamén publicamos varios dos traballos dos alumnos. No caso da biblioteca, participou, ademais de participar directamente no diseño do blog, elaboraron unha libraría virtual que aparece no blog e que dá acceso a toda a información que hai sobre os libros que utilizamos no proxecto. Se pode acceder desde o blog. O mes de decembro, adicámolo a que os alumnos coñeceran estas ferramentas, as utilizasen e aprendesen un pouco máis como utilizalas, pero dende o punto de vista da publicación e non do lector. Tamén demos un obradoiro, se impartiu un obradoiro para os alumnos de primeiro de FP básica sobre o uso crítico e responsable da información, que este realmente é un obradoiro que se imparte todos os anos, o imparte o equipo de dinamización da biblioteca, pero que este ano se utilizou para facer máis fincapé sobre a importancia do uso crítico da información na elaboración dos seus traballos. Xa no segundo trimestre, en xaneiro e febreiro, os alumnos comenzaron a recoller información sobre as plantas silvestres e recollerona a través de entrevistas a persoas do seu entorno e tamén a través de busca xeral de información na bibliografía e na rede. E utilizaron a información recollida para elaborar a introducción dos seus traballos. Deste xeito, logramos identificar máis de 32 plantas silvestres comestibles que había no noso entorno e os seus usos. A partir de, en febreiro ou marzo, para rematar o segundo trimestre, os alumnos de xeito individual ou por equipos elixiron unha desas plantas das que estaban identificadas e fixeron un traballo máis profundo de investigación sobre os seus usos, incluindo tamén receitas e elaboracións específicas. Como vimos que era moi difícil, era escasa a información que atopábamos sobre este tema e moito menos en galego, en moitos casos tiñamos que recurrir a traducir páxinas do inglés, incluso en algún caso algunha de ruso, usando o traductor. Pois decidimos recoller os 25 mellores traballos nun arquivo informático que quedou depositado na biblioteca como fondo. E, algúns dos traballos tamén están publicados no blog. O terceiro trimestre, os alumnos dedicaronno a crear novos produtos con esas plantas, con algunhas das plantas esas que estudaron. E desos produtos seleccionamos 8 que logo se utilizaron ou que logo empregamos en máis actividades, en outras actividades. Moitos destes produtos, máis os libros que utilizamos para o proxecto, os empregamos para montar unha exposición no mes de maio na biblioteca.
Ademais das actividades que estaban programadas no proxecto, xurdironnos outras actividades, sempre surxe algunha cousa, como a Feira do Ensino de Ribeira, na que participamos cunha actividade de degustación dos produtos, na que o público podía dar a súa opinión sobre estes produtos e logo publicamos os resultados no blog. Ademais, para acompañar estas actividades de difusión e para dar como agasallo, os membros do equipo de dinamización da biblioteca deseñaron un almanaque relacionado co proxecto e tamén un folleto no que se recollían receitas dos produtos que elaboramos. Ben, na primeira quincena de maio, a principios de maio, organizamos a actividade da búsqueda do tesouro xunto cos nenos do CEIP de Artes, na cal os nosos alumnos da FP Básica, empregando unhas fichas que eles elaboraron nos seus traballos, lles explicaron aos nenos como identificar unha serie de plantas e logo saímos ao campo a buscar exemplares de esas plantas ata que completaban o tesouro que lles encargamos buscar. Coincidindo cas letras galegas, organizamos as segundas xornadas adicadas á industria conserveira, que este ano adicamos ás plantas silvestres comestibles, e aproveitando esa efeméride, invitamos a un coñecido blogueiro que ademais era aficionado a este tema e tamén ao autor de varios libros sobre o uso das ortigas na alimentación. Tamén participamos en Salimat, na Feira Verde de Silleda, cunha charla de degustación. En este caso foi tamén unha actividade que surxiu despois. Finalmente, para rematar xa cas actividades do proxecto, organizamos unha elaboración de produtos na que participaron tamén os nenos do Colexio de Artes, e que foi guiada polos nosos alumnos de ciclo medio. Os nosos alumnos de ciclo medio eran os que guiaban os distintos grupos de alumnos de primaria e infantil. Durante todo o ano estuvimos difundindo as actividades do proxecto no blog e no Facebook, pero tamén a prensa se fixo eco do proxecto e apareceron noticias na prensa escrita, digital e incluso nunha canle de televisión local. Pareceunos que este proxecto foi moi positivo para a biblioteca porque axudounos a sacar a biblioteca do seu espacio físico, fixémolo creando un lote de libros que os profesores podían levar á aula ou ao taller ou incluso empregar na propia biblioteca para traballar o tema do proxecto. Estes libros eran libros xa dos propios fondos, libros que mercamos novos, libros que cederon algúns profesores, libros que collemos de outras bibliotecas e tamén algún libro que, por exemplo, un en concreto que nos regalou a Diputación de Ourense, que lle pedimos e nos lo regalaron. Entón, deste xeito, fixemos que a biblioteca aparecese no centro como algo máis que unha sala de estudio e de lecer, que é como a ven algúns dos nosos alumnos. En definitiva, o equipo de biblioteca participou no proxecto na asesoría de busca de información, seleccionando, mercando e propoñendo libros, compartindo tamén noticias, facendo un obradoiro de busca de información. Participaron na difusión do proxecto porque participaron no deseño do blog e de outros espacios na rede e ademais axudaron a compartir contidos, a difundir contidos. Tamén participaron como apoio a outras actividades do proxecto, xa que foron os que organizaron as xornadas de maio, xestionaron os préstamos e os libros que se manexaron e tamén deseñaron os folletos e os cartéis que se empregaron no proxecto. Este é o libro que solicitamos á Deputación de Ourense. Deste xeito,
moitas das actividades que anualmente a biblioteca fai sempre, este ano estaban relacionadas co proxecto, como o Día das Letras Galegas, o Obradoiro de Busca da Información, os almorzos saludables, a Feira do Ensino e as guías de recomendacións que, por exemplo, incluíron unha sección na guía para recomendar os libros que se utilizaban no proxecto. O proxecto foi avaliado por parte do profesorado e do alumnado participante mediante unha enquisa cualitativa. O alumnado e profesorado do CEIP de Artes tamén tivo a oportunidade de valorar as actividades nas que participaron usando un método de cariñas. Nós especialmente avaliamos tamén a difusión dos contidos, medindo as visitas no Facebook, do blog, tamén vendo os comentarios e a interacción dos usuarios, etc. Como dixemos ao principio, aproveitamos para presentar este proxecto a varias convocatorias e finalmente acadamos un premio no concurso de traballos por proxectos coa participación da biblioteca, que en este caso era para os proxectos de ciclo ou departamento da modalidade de ciencias. Os aspectos máis positivos que nos ya atopamos á realización deste proxecto foi que coa difusión que conseguimos do mesmo, esa difusión repercutiu positivamente na visión que o alumnado ten do seu propio traballo, como que se sinten máis orgullosos do seu traballo. Ademais, conseguimos, pola nosa parte, que o alumnado manexase as fontes bibliográficas para a busca da información. E os aspectos máis negativos que atopamos foi que nos demos conta que os alumnos teñen moitas carencias en canto ao manexo da propiedade intelectual e que, ademais, aínda que si manexaron os libros que nos lle aconsellábamos, logo, na maioría dos casos, se decantaban polas fontes digitais para a elaboración dos seus proxectos por a facilidade que lles dá o corta e pega. Xa vou rematar, vale? Nada máis, este é o proxecto e toda a información está no blog e no Facebook. Hai enlaces e os documentos. Non sei se... Nada, moitísimas gracias porque só lle dimos 20 minutos, sabe que vamos mal de tempo, entón ela intentou apurar. Mentras a Aurora vai poñendo a presentación, só decirvos que ides ver moitas cosas en común. A Aurora é profe de primaria, o proxecto que nos acaban de contar é dun centro de alumnado maior, pero, sin embargo, o alumnado ten o mesmo protagonismo. Son os protagonistas, son creadores de contidos, utilizan críticamente a información, e creo que é algo que dende as bibliotecas escolares que deberíamos de ter en conta, non só o fomento da lectura, senón o uso crítico da información. Tarda un pouco, pero xa está, non te preocupes. Contaba antes a Aurora sobre unha anécdota. Eu a vi unha primeira vez nunha sesión aquí que a ela lle faltou internet, colgouse. Gustoume que de repente a presentación pusose en negro, pero ela dixo que la ia seguir, que total, o que sabía, o que tiña que contar, xa o sabía, e seguiu a presentación. Entón, ainda que nos faltase internet non pasaría nada, porque os contidos os traía ela. Porque non hai, apenas hai un par de enlaces de cousas, pero aquela tiña varios enlaces, sí. Pero non perdeu os papéis, que é importante. Bueno, pois, agora cando escoitaba a Beatriz, efectivamente, estaba vendo cuántas cosas en común teñen e como nós tamén estivemos nun CIFP, de visita cos alumnos, porque teñan un ciclo de agricultura, da ecoagricultura, ou non sei como se denominaba, e estuvemos ali nun centro deses compartindo con ensinanza de adultos, e todo isto me recordaba estas cosas que acabamos de escoitar e estas funcións que debe ter a biblioteca, que nos comentaba primeiro, que non me acordo o seu nome, a do abecedario, non? Como escoitar a xente que sabe, expertos, que che conten, preparar a este alumnado para valores, para a vida, para a ética, para todas estas cousas. E decía, bueno, que ben estamos a facer, non? Efectivamente, estes nenos son de
aí vedes, estes son os que participaron no proxecto, son 2 grupos de infantil e 6 grupos de primaria. Foi o curso pasado. A nosa idea, como tamén temos un plan de formación enfocado en esa liña, pois é empezar a traballar un pouco máis tendo en conta as competencias, máis que o alumnado faga cousas, que faga tarefas, que sea máis autónomo e a través de esas tarefas e deses procesos de traballo aprenda os contidos, non tanto como estas outras maneiras que viñamos facendo, para que estén máis motivados. E levamos algúns anos traballando estas cousiñas e este curso foi a horta por varias razóns. Unha porque a asesora do CEFORE un día viu que as de infantil estaban poñendo plantiñas ali, Carmen, e dixo, e que hacéis con as plantas? Poñede esas plantas e que facedes? Pois poderíamos facer algo máis. E despois ocurriu que nos no verán, a nosa zona é unha zona das moi castigadas sempre polos incendios no verán, e ali no noso pabellón de deporte, onde fan os nenos de educación física, sempre ven nos veráns un grupo de militares que fan os traballos de prevención e de detección, prevención e detección fan. E cando chegamos en setembro sempre están ali aínda. Entón, os nenos sempre están con moita curiosidade sobre iso, entón pedimosles que viñesen adentro a Biblio e tuvesen con eles unhas charlas e lle contaron un pouco que era o que facían. Entón, máis na liña de pois tamén crear ciudadanos respetuosos e ciudadanos con valores, pois nos propuxemos que podíamos facer nós para que o mundo vegetal que ten tanta importancia pois fose respetado e cuidado, pois plantar. Entón, nós xa queríamos facer a horta e o dirigimos hacia aí. Entón, pois unha horta ecolóxica. Ecolóxica porque é unha zona rural, é unha zona onde hai hortas, en todas as casas hai horto familiar, pero tamén consideramos que os rapaces, o alumnado, debería de trasladar ao seu entorno, ás súas familias e ao público en xeral, outras formas de actuar, de tratar coa terra e cos nosos alimentos, que se sean sostibles e con futuro, porque senón xa todos sabemos onde vamos. Os recursos, a biblioteca, os libros. Un foi o que utilizamos como de manual, non? Para os consellos, sobre todo referidos á agroecoloxía, que foi este de Hortas sin Químicos de Editorial Bahía, xa en publiquen, pero hai máis. Nos escollemos este porque ten unha linguaxe moi sinxela, moi fácil de entender, e para que logo quedase nos fondos da sección de familias, para que as familias os puidesen coller en empréstito cando quixeran, para difundir un pouco esta filosofía tamén. E outros libros, todo tipo de libros que falen dos alimentos, da horta e todo o demais. Sempre facemos unha exposiciónciña dese material na biblioteca a disposición do profesorado para traballar. As familias que nos axudaron tamén colaboraron con nós, familias expertas, unha persona que se dedica xustamente a iso. Saídas a ese centro da Granxa de Pontareas, a un xardín botánico que hai en Vigo, os utensilios necesarios, as TIC e moitos, hai un taboleiro de Ximbalú con moitos recursos. E despois os libros tamén, porque eso ven despois, aquí. Os libros os de texto tamén, porque hai moito currículo aquí dentro. Fixemos dúas actividades de 2 libros Lean, porque cadrou que estábamos facendo 2 persoas o curso en Platega de Lean. Entón, enriqueceu as actividades e o traballo cos ordenadores bastante. Para que estes proxectos vayan adiante no cole e funcionen, nos chegamos a esta conclusión despois de moitos anos. Ten que ser entre todos os equipos conxuntamente,
para que non haixa propostas dispares, que non teñan relación co que estás a facer e que o que fan é agobiar ao personal, a xente con moitas cousas ao mesmo tempo e deslavazadas, o mellor ou non, pero desde hai uns anos o que facemos, vamos a traballar este proxecto así xeral de centro. Entón, o equipo de dinamización da lingua galega vai a encontrar uns obxectivos aí, a biblioteca, por suposto, tamén, equipo TIC e complementarias. Entón, facemos esas programacións a principio de curso que van na PXA, xa van enfocadas a as programacións de cada equipo. E despois isto que foi o que aprendemos no plan de formación, que foi a buscar no currículum que cousas vamos a traballar a través do proxecto. Eso dá moita tranquilidade a todo o mundo, no sentido de que ves que non estás perdendo tempo, estás traballando contidos, obxectivos do currículum e, sobre todo, estás traballando competencias. E iso se ve moi ben nos estándares. Os estándares son os indicadores de competencias e tú, cando programas unha actividade, buscas nos estándares do teu nivel aqueles que podes avaliar a través desa actividade ou desa tarefa e aparece. Porque son competenciais. Busca información, extrae información relevante de un párrafo de un texto, elabora textos de tipoloxía tal ou cual, todo iso está aí nos estándares. Entonces, nos fixemos esta tarea dentro do noso plan de formación. Primeiro trimestre. Como non sabemos nada, pois temos que saber. Esa primeira motivación, hai que buscar información e aprender. E é verdade que aprendemos todos, porque nin nós, por exemplo, todos os profes somos de campo, había xente que non sabía nada, e o alumnado non sempre, aínda que é rural, tampouco non sempre, nin as familias tampouco non sempre. Aí aprendemos todos. A proposta de dinamización da lingua galega foi que fixesen como actividade de partida unha entrevista nas casas de que se facía e como se traballaba nos seus hortos da casa. Elaboraron as preguntas na aula, fixeron as preguntas na casa e despois con esas respostas, para que fose un traballo de elaboración, redactaron un texto informativo con todo o que lles foron contestando nas casas. Primeira cousa, os avós. As hortas son dos avós e das avoas. Os papás e as mamás axudan. E eles, esa é a realidade que extraímos, que sacamos destas entrevistas. Entón, dixemos, genial, para adiante, porque que valoren a terra, que valoren de onde saen as cousas, estupendo. E, de feito, máis adiante, mandando o curso, moitos deles a pediran un cacho na casa para ensayar. De verdad. Sí, entón, repartimos a información. Primeiro, o solo é un tema que sale en ciencias, xa non sei se sociais naturais, supoño, porque, sí, naturais. A composición do solo, non? O sea, nos maiores. E como elaborar o compost. E iso traballaron cuarto, quinto e sexto. E de terceiro para baixo, porque nos pareceu máis axeitado o seu currículo, a selección, a busca de sementes, a recolleita de sementes, para facelo todo desde o principio, nos solos todos, sin ter que pedir nin comprar. E a recolleita de sementes nos pequeniños pois ten moitísima máis eso que decía, non? Obxectivos propios da etapa infantil, por exemplo, como é a manipulación, o conteo, todas esas cousas. E diseñamos que fixésemos algún experimento todos para traballar o que é o proceso dun experimento, como contalo, que pasos ten e toda esa tipoloxía textual. Entón, vanse a obra e os grandes están co compost. Compost nós non temos comedor,
Entón, tampouco era cuestión de que estudáramos traendo das casas os restos, que non era cousa, e o que facíamos foi todo o outono, recollemos as follas todas, que temos moitas árbores polo patio, había un equipo con quendas, con turnos encargados no recreo, recollían as follas das árbores que caían, e botábamos as mondas das froitas da merenda, que como tamén estamos no do consumo de froita, pois había bastantes. Logo tamén botamos as cabazas dos amaín, as que non tiñan pintura, e tamén as cascas das castañas do magosto, todo o que fose vegetal, e desde depois xa empezaban a manejar o vocabulario correspondente de materia orgánica, non? E iban revisando, según o que foron aprendendo, revisando o compós, que mantivese as condicións requeridas na información que eles manejaban, as correccións requeridas de que non estará ni moi húmedo ni moi seco, cousas moi básicas, pero que o poden acometer perfectamente nos de primaria. E os pequenos aí estedes sacando as sementes dos feixóns, ou dos tomates nese caso. O manexo de información, primeiro empeza coa búsqueda, nos cos pequenos, cos máis pequeniños de todo, evidentemente lea a profe e deciden con que información se quedan. Os medianos, a veces por primeiro, segundo, incluso terceiro, hai que lles adaptar os textos para que podan traballar a búsqueda, non nos podes poñer diante dunha web extensa nin de un texto moi extenso. Entonces, a veces lles adaptamos, collemos trociños e lles adaptamos para que eles despois ali realicen e saquen a información principal, porque se queres, o que decía Guadalupe Joven, que lle queres enseñar a ler, tens que ir dando, ir acompañándose en esa lectura e que cheguen a un resultado satisfactorio para que se animen e queiran ler. E xa os maiorciños, pois un pouco xa máis de outra maneira, non? E logo compartiron a información, despois de tela, facer resúmenes, todo iso, compartiromos entre cursos, como os pequenos fixeron unha cousa, os grandes outra, pois non lo contamos, nos reunimos para contarnos o que fixeramos. Entón, aí traballamos a expresión oral, a preparación dunha explicación dun experimento, no seu caso, ou algúns o experimento explicaron oralmente, outros explicaron no blog, e contalo aos demais. E aí estades, aí arriba nesa foto están uns facendo unha entrada de blog, porque ese foi uns dos obxectivos de TIC, que está aí na programación, de que a ver se escribisen algo en procesador de textos ou no blog, e iban facendo, porque ao final unha entrada de blog é unha cousa moi sinxela, tan sinxela como un procesador de textos. Únicamente, pois, nada, a xuntar unha imaxe ou así que se lle dice, e a partir de terceiro, máis ou menos, que fixeron en todas as clases entradas. E aparte, pois, outras producións, como cartéis con instruccións, o proceso da recollida de sementes. Neste caso, os de terceiro fixeron un gran esquema tremendo, con todas as que teñen flor, as que se collen da planta, as que se collen do froito, as que se collen do froito, as que se collen en vaíña e as que se collen dentro do froito. Foron facendo toda un esquema aí super chulo. E o de arriba da esquina son as redaccións das entrevistas das casas, e todo isto se foi poñendo polo cole pouquiño a pouco. Durante todo o curso fomos expoñendo polo cole. E no segundo trimestre, pois xa collemos as sementes e a por ellas, non? Algúnas colleron mofo, outras lle pasaron outros inconvenientes, que claro, isto é o que pasa ca experimentación, pero nos conseguimos sementes para sementar. Nos de terceiro para baixo, que eran os que as tiñan, pois nos deron as sementes a nós. E en todas as clases fixemos sementeiros que nos viu a explicar esta mamá como facelos, porque nós sabemos meter unha semente no medio da terra ou no algodón, e xa vos dixen que moitos de nós non sabíamos moito máis. E despois de facer os sementeiros hai que cuidalos, entón temos que saber que condicións teñen que ter para que vayan adiante, e facer ese seguimento, e xa meternos un poquinho xa no estudo das plantas, en esa línea de
ir estudando as características de cada unha das plantas que estábamos sementando. Tamén con un pouco de liberdade para cada clase. Houve quen investigou unha sola, unha planta sola, por exemplo, os pequenos, o de infantil o millo, porque tuveron unha familia que lles aportou a fariña moída da casa e aparte lle levou logo a masa a cocer, ou entonces fixeron o millo. Outro curso pois se dedicou solo ao xirasol. Nos cursos en terceiro e cuarto, por exemplo, fixemos fichas de todas as plantas que sementáramos, é dicir, deixando un pouco de liberdade, non? E esta vez o Dinamización Lingüística propuxo refráns, porque os refráns en este tema son unha fonte de sabiduría porque conteñen a sabiduría de anos e anos de experiencia. De feito, hubo un que era: se chove pola ascensión, horta ruín e millo roncón. É tal cual. Porque, claro, logo dache para pensar, e cando a ascensión? Calendario. Calendario, currículo, vas. E como teña esa curiosidade que están que queren, pois hai que aproveitarse e tirar dela. Hubo moitas cousas graciosas, o que pasa que non dá os 20 minutos. E aí, intercambiando as sementes, os pequeniños, que vedes que as teñen todas etiquetadas, coa súa letriña, nos fomos alá, lle levamos un cacharriño co compost para que eles fixeran os seus sementeiros e fixemos ese intercambio que tamén se fai e sempre se fixo nas aldeas coa veciña, de intercambiar de produtos, intercambiar sementes e vivir en sociedade. E esa mama foi a que nos explicou e nos dixo, pois, por exemplo, que lle había que facer un burato debaixo aos vasos porque senón, pois, non drenaban ben, que despois collemos unhas caixas para poñer os vasiños e entonces tamén apareceu o tema da esa, como se chama, non o puxen aínda que está na próxima diapositiva, esa propiedade da auga, oi, que aprendemos todos, que non sabía esa palabra, como se chama, que ven para arriba. Capilaridade. Eso. Pois, bueno, que este proxecto é agradecido e ten moito currículo e moito que aprender. Os pequenos fixeron uns libriños, aí están os refráns na parede, un exemplo das fichas, un esquema sobre a vida das plantas. Todo isto son traballos escolares que están motivados polo traballo que están facendo e que funciona. Non vos puxen. Como vamos? Vamos, bueno, uns minutiños. Eu non teño aquí un... Non, tiño aquí. Uns minutiños solo? Aquí hai fotos, sí? Bueno, entonces tiro. Aquí hai fotos de todo ese proceso, logo cando colguen a presentación, vedes, fotos de todo ese proceso onde se ve os nenos consultando o calendario, os nenos porque foron anotando tantos días de xerminación, canto tardaban en xerminar cada unha das plantas, unhas xerminan rapidísimo, outras tardan hasta o pemento, tarda un mes, outra cousa que non sabíamos ninguén, e eu, na miña casa particular, dicindo toda a vida, a min non me van as sementes de pementos, porque tardan un mes, e eu non sei. E a los 15 días decías, isto non me va. Sí, pois mira, entonces aquí aprendemos todos. No terceiro trimestre xa collemos esas plantiñas e as levamos para baixo, para a horta. Os maiores de sexto repartiron as parcelas, mediron todas as parcelas que temos pegadas ao cole, destas tipos xardineiras, unhas máis grandes, outras máis pequenas, fixeron os cálculos de superficie e nos dixeron o trozo que nos tocaba cada clase, como todas as clases tiñamos plantas, todas as clases plantamos. E o estar xa na horta e empezar xa o tempiño un poquinho bo, tamén aparece o tema dos animais. O tema dos animais que é moi interesante na agricultura ecolóxica. O tema da biodiversidade, dos insectos, que está tamén agora tanto en noticias, que está vendo tanto o problema coas abellas, e con todo iso, máis concienciación co planeta, que non é noso, que non o compramos. Temos que respetalo, e entonces tamén fixeron traballos sobre animaliños que despois publicamos tamén na revista escolar. E os problemas que xurdían, claro, nos empezamos a encontrar con paxaros, con caracois, con todo iso, e tamén incluso coa orientación das parcelas. Houve parcelas que as plantas non crecían ou crecían moi despacio e outras que estaban frondosas e vigorosas. E claro, nos conta que as horas de sol
máis currículo, vamos a investigar que pasa. Pa aquí es que está ao norte e que o sol xira moi pouco no inverno, xira moi pouco e non dá, no arco do sol non lle alcanzaba apenas un moi pouquiño tempo de sol aquela parzola, e crecían despacio, concretamente a miña. Entón os rapaces tiñan envexa da horta de primeiro, porque hasta chegaron incluso a comer a súa leituga. En junio deulles tempo, e a nosa en junio estaba empezando a botar os froitos, os tomatiños verdes. Eles xa tiñan moitísimo máis avanzada. De todas formas, a produción principal da horta é no verán. Entón, nos que quedou como un pouco aí. Despois os soldados regaron durante o verán e comeron. Os soldados que están no pabellón. Con os tomates, iso. Bueno, pois aí están medindo, e aí escribindo tamén no blog, contando como fixeron as medicións, e logo pois fixemos artigos para a revista escolar que se fai en todos os coles, artículos escritos por eles sobre as plantas, sobre os animaleños, sobre as crónicas das visitas, todo iso, escritura, lectura, contido, coñecemento e relación co entorno, e aportando algo ao entorno, porque estes rapaces contarían eso nas súas casas, as familias viñeron ao cole a enterarse, e a revista tamén a levamos á Biblioteca Municipal, varios exemplares para difundilas. Os pais despois fixemos unha visita no último día, viñeron unha visita guiada, que había en cada zona había un grupo de nenos e iban contándolles e explicándolles. E ademais de todo iso, o típico da escola, os disfraces de Antroido, o no Día da Paz, tamén un conto relacionado e un mural, unha canción que prepararon coa profe de música, estas cousiñas, as lecturas no Día da Poesía, poemas, as saídas, isto é, o levan complementarias. As dúas saídas moi ben, foron moi frutíferas as dúas, os pequenos foron a Sales e nos os grandes fomos a la que tamén compostan ali, eles fan todo ali, e nos explicaron moitísimas cousas, como o lado de la caca de herbívoros, que nosotros non tenemos caca. Claro que era que tamén complementa o compost, non? Traballos plásticos por todo o cole. E aquí vades a poder acceder tamén aos documentos do proxecto por se alguén lle interesa cando está colgada na web. Que avaliamos? Avaliamos a consecución dos obxectivos xerais que puxemos na PSA, unha línea de obxectivos xerais, os profes. Avaliamos o desenvolvemento do proxecto cada trimestre, os profes, como vai indo, os rapaces manifestan interés, un pouco nunha escala destas de valorar pouco moito nada, non? As producións do alumnado que iban facendo, que esta é o que tamén nos estamos aprendendo a avaliar, non a avaliar coñecementos, sino a avaliar as súas producións, o que fan, que iso é o competencial. Entonces, que as súas producións reunisen as características que previamente acordáramos, non? Que cumplisen, e iso falo eles mesmos, comprobando si sí ou si non, a consecución dos estándares que seleccionáramos previamente, os que se conseguiron están dados e tachan, os que non quedan para a próxima. E o funcionamento dos equipos de traballo, porque traballaron tamén moito en equipo. Que vimos? Vimos que a búsqueda, a lectura para buscar información era motivada, moi motivada. Hai que buscar, hai que ler, que pasa cos caracoles, que dice este señor Sampoli que sobre os caracoles, pois hai que ler, ou hai que buscar sobre isto, sobre o outro, e moito interese. Este proxecto é agradecido. Autonomía, eles iban, hai que regar, profe, que hoxe non regamos, porque claro, a vida do cole é estresante a veces, non? E entonces a eles mesmos estaban pendientes das tarefas, dos bichiños que andaban polas follas e polos tal, e mira que son do rural, pero algúns non sabían da existencia dos pulgóns, por exemplo, porque xa digo, constatamos que non iban ás hortas, a ver se agora se interesan máis. E aí vos quedaba o blog do proxecto, máis o da Biblio para ver, e os outros enlaces anteriores, por si alguén está interesado en facelo.
Bueno, moitas gracias ás dúas, vedes que son dous traballos impresionantes. Temos un minutiño se queres facer algunha pregunta. Se alguén quedou con máis, como vimos tamén estar na comida e logo estamos pola tarde xuntos, pois tanto Bea como Aurora están encantados de axudarvos.